Saúdos, boas tardes. Vivir no rural para traballar vai ser un pouco máis doado. A Xunta lanza unha liña de axudas para rehabilitar vivendas destinadas a traballadores. Van poder solicitalas as empresas, pero tamén concellos e particulares que reformen casas para alugueiro ou venda vinculada ao emprego. A tentativa de asasinato de Donald Trump abre un debate sobre os fallos no dispositivo de seguridade durante a cea de correspondentes. O presidente estadounidense quitoulle importancia nunha entrevista, pero a polémica abriuse. Cuestiónase se aplicaron os protocolos adecuados nun evento dese nivel e se a protección foi suficiente nun contexto de ameaza crecente. No telexornal Mediodía entramos no salón onde estaban celebrando a cea de gala. Jordi Pujol queda fora do xuízo pola fortuna oculta en Andorra. A Audiencia Nacional decide apartalo do proceso ou considerar que non está en condicións de declarar os seus 95 anos. O caso segue adiante, pero só pros seus 7 fillos que si deberán responder ante a xustiza. E a galega Dolores Vázquez pasou máis de 500 días na cadea por un crime que non cometeu, o de Rocío Baninkoff. Hoxe recibiu un recoñecemento á súa loita e dignidade, a medalla á promoción dos valores de igualdade. No seu discurso, Dolores lembrou que non a escoitaron a tempo, pero que aínda así non garda rencor. Yo no les guardo ningún rencor. Soy la persona que era entonces. Desgraciadamente, antes de lo de Rocío. No me escucharon. Y pasó lo de Sonia Caravantes. Un aparatoso accidente de tráfico sorprendeu esta mañá en pleno centro de Vigo. Un turismo saíu da vía en Alfonso XIII tras chocar con outro coche e acabou colgado dun muro. A pesar do impacto, non houbo feridos graves. E vexan como quedou unha carnicería de Ourense arrasada polas lapas. O lume destruiu maquinaria e mercadoría. No interior había miles de kilos de carne fresca e envasada. O incendio comezou coincidindo cunha forte treboada. A princesa Leonor xa decidiu o seu futuro universitario. Vai estudar Ciencias Políticas nunha universidade pública, a Carlos III de Madrid. A herdeira da coroa comezará o próximo outono no campus de Xetafe. E o Celta caeu en Vilarreal, non deron remontado o 2-0 que lles endosaron na primeira parte. Un penalti en contra aos 20 segundos que desmontou o plan de partido de Giraldez por completo. Van 5 derrotas seguidas do Celta. E dende esta hora, ollo ao ceo. Hai avisos por treboadas na provincia de Ourense e no sur e na montaña de Lugo, con chuvias intensas e posibles arabia. O contraste témolo nas rías baixas onde manda o sol. Baixan as temperaturas. Galicia dá un novo paso para facilitar o acceso á vivenda. A Xunta vai convocar axudas para rehabilitar casas en concellos de menos de 20.000 habitantes. A novidade é que esas vivendas deberán destinarse a traballadores para fixar poboación no rural. Gloria. Si, Marta, efectivamente é a primeira vez que a Xunta pon en marcha unhas achegas deste tipo que, como ti dis, teñen ese dobre obxectivo: por un lado, cubrir eses postos de traballo vacantes en concellos pequenos e, segundo, fixar a poboación no rural e vertebrar o territorio galego. Estas achegas do Goberno galego están destinadas tanto a concellos como empresas e tamén particulares que queiran rehabilitar vivendas que logo estean destinadas aos traballadores. As axudas do Goberno galego oscilan entre os 30 e os 75.000 euros. Moitas das vacantes que precisan traballadores están no rural e en moitos casos o problema da man de obra engádeselle a falta de vivenda para os que buscan emprego fora dos grandes núcleos de poboación. Para facilitarlles o acceso a un fogar, haberá novas axudas para a rehabilitación de casas ou edificios en concellos de menos de 20.000 habitantes, as que poderán optar particulares, empresas e concellos. As axudas poden ir desde os 30 ata os 75.000 euros, dependendo da entidade de rehabilitación, e a condición que se vai poñer é que teñen que destinalas polo menos 10 anos para que vivan as persoas que veñen traballar. Outro dos requisitos é que a vivenda estea a menos de 15 kilómetros do lugar de traballo. A hora de puntuar as solicitudes terán preferencia sectores estratégicos. Automoción, naval, TIC, eido forestal ou coidado de maiores.
Tamén terán prioridade os beneficiarios das axudas ao retorno tanto en programas de emprego como con bolsas para estudar en Galicia. Os Estados Unidos seguen conmocionados despois do terceiro intento de asasinato a Donald Trump. Nas últimas horas soubemos que a Casa Branca non activara o máximo nivel de seguridade na cea en que se produciu o ataque. E isto abriu un debate. Rosa, estás no salón onde se celebrou o acto. Estou dentro do salón do baile. Aquí estaba sentado Donald Trump xunto co vicepresidente e tamén a súa esposa Melania. Este é o punto exacto onde ocorreu todo. Hoxe xa retiraron todas as cadeiras e mesas, o salón está completamente baleiro, pero hai que imaginar este espazo cheo de máis de 2.600 persoas. O caos que se viviu aquí foi terrible. Aínda hoxe seguen quedando moitas preguntas sen resposta. Como foi posible que un atacante conseguira chegar tan cerca do presidente? Un fallo de seguridade tan grave que aínda resulta incomprensible. Cole Allen, profesor e experto en tecnoloxía de California, de 31 anos, ele é o autor do ataque. Probably a pretty sick guy. Probablemente un tipo bastante enfermo, di Trump. O presidente norteamericano conta que Allen actuou movido polo odio aos cristiáns. I'm an anti-Christian and Pero a entrevista tórcese cando a presentadora lle lê un parágrafo do manifesto que Allen enviou á súa familia minutos antes do ataque. A pedophile, rapist and traitor. Non vou permitir que un pedófilo, violador e traidor manche as miñas mans cos seus crimes. you should be ashamed. Deberías avergoñarte de ler iso, dille Trump. Es unha persoa horrible. You're horrible people. Es unha desgraza, remata. You're a disgrace. Nese escrito, agora detido, conta que se hospedou no hotel do evento o día antes e que non tivo que pasar ningún control de seguridade. Levaba consigo unha escopeta, unha pistola e varios coitelos. I wasn't worried. O presidente di que non pasou medo nin tampouco parece este corresponsal que seguiu comendo como se nada pasara ao seu redor. A pesar do atentado contra Trump, os reis de Inglaterra manteñen a visita de 4 días aos Estados Unidos. Esta tarde van estar na Casa Branca. Iso sí, estarán despois de que se revisen as medidas de seguridade e os protocolos da viaxe. É a primeira visita de Estado de Carlos III ao país dende que asumiu o trono en 2022. Yo no tengo ninguna constancia de esa operación durante mi época de gobierno. Con estas palabras, a que fora vicepresidenta do Goberno, Soraya Sáenz de Santamaría desmarcábase de calquera operación da cúpula de Interior para roubarlle documentación a Luís Bárcenas. Esta mañá retomouse na Audiencia Nacional o xuízo da chamada Operación Kitchen e puidemos escoitar tamén o fillo de Bárcenas e a Javier Arenas. O xuízo da trama Kitchen chega ao seu Ecuador. A primeira sesión da semana abriu en calidade de testemunha o fillo do ex-tesoureiro do Partido Popular, Guillermo Bárcenas, referiuse á suposta grabación dunha conversa entre o seu pai, Javier Arenas, e o daquela presidente do partido, Mariano Rajoy. No recuerdo exactamente cómo fue la conversación. Sí que hubo una conversación que me contó que había grabado, en la que estaban esas dos personas presentes. Unha grabación que Javier Arenas asegura descoñecer, di que no partido non había enquedanza e como xa fixeran Mariano Rajoy e Dolores de Cospedal, defendeu o labor da cúpula do Ministerio do Interior. Yo no conozco en esta sala más que a los señores Fernández y Martínez, por cierto, grandes profesionales en la administración pública al servicio de los españoles. Unha cúpula de Interior da que se desmarca que fora responsable do Centro Nacional de Intelixencia entre os anos 2013 e 2015. Soraya Sáenz de Santamaría limita o seu coñecemento dos feitos o publicado pola prensa. No tengo información al respecto. Yo, la ministra de la Presidencia, no de Interior. O xuízo retómase este martes coa declaración dunha dúcia de axentes de policía. A xustiza aparta a Jordi Pujol do xuízo pola fortuna oculta en Andorra polo seu estado de saúde. Un informe médico acredita un deterioro cognitivo grave que lle impide declarar. O expresidente da Generalitat ten 95 anos e non vai ser xulgado, pero o proceso segue contra os seus 7 fillos. Unha vez que Jordi Pujol quedou fora deste procedimento, agora deben declarar os seus 7 fillos. Este luns fixo o maior, Jordi Pujol Ferrusola, para o que se piden 29 anos de cárcere. Comezou negando ter coñecemento dos fondos en Andorra. Le informó luego su padre, el señor Jordi Pujol Soey, cuando todavía era presidente de la Generalitat, de la existencia de esos fondos en Andorra en algún momento. No. ¿Nunca? No.
No Banco da Audiencia Nacional estarán 19 acusados por esta trama de enriquecemento, incluindo os fillos de Pujol. A investigación comezou en 2014. A Audiencia Nacional acusou a familia de aproveitar a súa posición privilexiada para acumular un patrimonio desmedido. Ademais das penas de cárcere, a Fiscalía pide que devolvan máis de 45 millóns de euros. A investigación sobre a compra de material sanitario na pandemia deixa hoxe unha testemunha importante. O xefe da UCO sinala o exministro José Luis Ábalos como figura clave na trama das mascarillas. Segundo un informe, sen a súa intervención non se podería estender a rede de comisións ligada a contratos públicos. O caso remontase aos peores meses da COVID, cando a urxencia abriu a porta ás irregularidades. Sin Ábalos no podrían haber hecho casi ninguna de las cuestiones que emprendieron. Pero bueno, al final quien paga es Aldama y quien exige. O sea, se ven en diferentes episodios cómo además les exige de manera contundente. E as continuas incidencias no tren en España chegaron ao Senado. Preguntáronlle ao presidente da Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios polos fallos repetidos no servizo. E esta é a súa opinión. Creo que hay un problema de gobernanza, hay un problema de gestión y creo que hemos abusado mucho del titular. El AVE llega a León, el AVE llega a Alicante y detrás de eso no sabemos lo que hay. Ignacio Barrón é un dos maiores expertos sobre ferrocarril en España e hoxe inaugurou esa comisión que investiga os accidentes de Adamuz e Xélida. Defendeu a seguridade do noso sistema ferroviario, pero lamentou o mal que se empregaron tantos recursos. Sobre Adamuz, Ignacio Barrón teno claro. Yo creo que es un accidente fortuito con una carga enorme de mala suerte. La mala suerte es porque pasaba un tren enfrente. Es un hecho puntual y no sé yo si hubiera sido evitable o no. En fin, eso es muy difícil de decir. Na localidade cordobesa morreron 46 persoas o pasado mes de xaneiro, pero aínda hoxe os expertos buscan a orixe do descarrilamento. ¿Saben ya si fue rotura de carril o rotura de soldadura? No sabemos todavía. Todavía no lo saben. Recoñece que a rotura de carrís é algo frecuente en España, unhas 2 por semana. Como reventar una rueda en la carretera, que puede que no sea nada o puede que nos matemos. Pero o presidente da CIAF advirte sobre o incremento importante de incidencias no sistema ferroviario español e apunta aos despachos do Ministerio. Mi opinión personal es que se ha empleado mucho dinero, pero mal empleado. Malia todos os problemas, quiso deixar unha mensaxe de confianza no sistema. Desde un punto de vista de seguridad, se puede viajar con toda seguridad. El que nos fiemos que vamos a llegar a tiempo a una cita médica o a un examen, pues eso ya depende de otras cosas. Atendan a esta cifra, 12.700 millóns de euros. É o investimento que tería que facer España cada ano para manter correctamente as súas infraestructuras. Os cálculos fainos a patronal das constructoras, que propón ademais que para poder asumir esa cantidade paguemos peaxes para circular polas autovías. Pedro Sánchez lanza unha mensaxe aos investidores internacionais. Defende que España é un refuxio seguro pro capital estranxeiro. Asegura que a economía ofrece estabilidade e rendibilidade, mesmo nun contexto global marcado pola incerteza. Ninguna otra es capaz de combinar nuestra receta con tanto éxito y, como bien ha dicho antes el vicepresidente primero, ¿no? De crecimiento récord, de dinamismo laboral, de agenda verde, que es muy importante, de infraestructuras de primera, de servicios públicos de primera y una apuesta irrenunciable por la apertura y por el talento. Cúmprese un ano do apagamento e volve a polémica política. Alberto Núñez Feijóo acusa a Sánchez de levar o país a un erro multiorgánico. Critica ademais que ningún responsable, nin o presidente, nin a ministra Teresa Rivera, asumise responsabilidades. Pasará a la historia como un fallo sistémico provocado por la ideología, por la irresponsabilidad y por la incompetencia de un gobierno. Pero es algo más. Es además un síntoma del fallo multiorgánico al que Sánchez tiene sometido a nuestro país. Aumentan os expedientes de regulación de emprego en España nos primeiros meses do ano. Grandes empresas como Nestlé ou Globo anuncian recortes de centos de postos de traballo e o Goberno cuestiona que as compañías con beneficios poidan facer despedimentos colectivos.
2026 trae máis seres. Compañías como Globo ou Nestlé súmanse aos anuncios de despedimentos colectivos. Globo prevé 750 en España, Nestlé 300. O Goberno contesta cun non ás chamadas destas e doutras empresas, como Telefónica. Lo digo así de claro. Yo misma he remitido una carta a la presidenta de la SEPI. Ou a teleoperadora Majorel. Impedir que los procesos industriales salgan de España y, sobre todo, salgan sin consecuencias. Porque os seres baixaran en España o ano pasado, pero agora volve a haber unha repunta. Nos 2 primeiros meses do ano, o número de afectados sobe un 7%. Falamos de milleiros de persoas que teñen que buscar un novo modo de vida, como Luís, que hai anos deixou a banca pola automoción. Pois o primeiro que me na cabeza foi un pouco o vértigo, non? O vértigo de estar nunha entidade que consideraba solvente, que iba a funcionar ben, que leva moitos anos traballando, e que de repente pois te din que a entidade pois deixa de funcionar, que nos vamos todos á calle, e que hai un aire, pois en ese momento foi un pouco de vértigo, non? Ese sentido de a ver que fago da miña vida a partir deste momento, non? Hai máis seres, mentres as grandes empresas gañan máis. As compañías cotizadas na bolsa marcaron récord de beneficios en 2025. Alfonso Rueda fai balance da súa visita a China. Confía en que abra oportunidades e atraia investimentos para Galicia, pero pide prudencia para que todos os proxectos poidan sair adiante. E establecer contactos persoais e que escoiten en primeira persoa e con datos e con tempo para expoñelos os máximos responsables de empresas moi grandes con posibilidades de expansión en Europa. O resultado verémolo. Eu pedín prudencia dende o principio e a sigo pedindo ata que se adopte unha decisión final. Se ten fillos en idade escolar, son moi conscientes dos gastos que hai que afrontar e tomen nota porque isto lles pode interesar. As familias con rendas de menos de 10.000 euros ao ano van ter axudas para gastos dos fillos. Por exemplo, para mercar material escolar, para compra de libros de texto. A Xunta tamén vai deixar unha partida de cartos para os centros que teñen que renovar o fondo de préstamos. Son, en total, 9.5,7, 2,3 millóns de euros. E a partir do mes que ven, os nenos e nenas recibirán ao cumprir os 12 anos unha dose de reforzo da vacina fronte ao meningococo B que provoca doenzas como a meninxite. Galicia será a primeira comunidade en ampliar a protección contra esa enfermidade infecciosa. Xa están en marcha as obras para convertir o corredor Brión-Noia nunha autovía. En ano e medio calcúlase que vai estar listo o primeiro treito. Nuria. Sí, a maquinaria pesada executa xa os traballos de movimento de terras previo a asfaltados. Son traballos que non están condicionando a circulación por este corredor, posto que cando se fixo xa se preveu o seu desdobramento a unha autovía, se fixeron os traballos de explanación do terreo sobre o que agora se van a facer eses novos carris. Esta autovía vai se ir facendo por fases. Nesta primeira inclúese este primeiro subtreito, o que vai unir Brión con Urdil, de 4,9 kilómetros que se prevé estean rematados antes do comezo do outono do ano vindeiro. A autovía en total terá algo máis de 18 kilómetros, cun presuposto próximo aos 29 millóns de euros que darán resposta a unha demanda histórica dos condutores. Van por ela máis de 11.000 condutores a diarios, que chegan a 16.000 nos días de máis afluencia do verán. E se circulan por Lugo, está cortada o tráfico a contorna da nova intermodal que se vai remodelar. As obras das novas estacións entran nunha fase final. A de tren xa está prácticamente rematada de feito. Na de autobuses está previsto que as máquinas traballen ata o outono. Non ten unha incidencia moi importante no centro de Lugo, pero son obras que deben ter en conta. E as que están a piques de rematar son as da Lavacolla. A maquinaria e os operarios traballan arreo para rematar o asfaltado da pista e que o aeroporto poida reabrir canto antes. A finais de maio, Mercedes, está previsto.
Si, quinto día desde o comezo destas obras aquí no aeroporto da Lavacolla, a actividade é frenética. A intervención centrada na renovación da pista de aterraxe constitúe fase principal dun proxecto máis amplo e valorado en máis de 26,6 millóns de euros. No terreo podemos ver unha ampla despregadura de maquinaria, vehículos de obra e uns 400 operarios. Todos traballan contra o reloxo para cumprir os prazos. O calendario é exixente, as obras terán que estar rematadas o vindeiro 27 de maio. De novo suspéndense consultas pola folga de médicos convocada en toda España. Piden un estatuto marco propio e din que dese xeito melloraría a calidade do servizo. Contra a reforma do Estatuto Marco que está facendo a cargo do Ministerio, en principio o motivo é porque non chegamos a ningún tipo de acordo, se nos sigue excluindo as reivindicacións dos médicos dentro desta reforma. Tamén poden ter incidencias se acoden ao comercio porque algunhas tendas de multinacionais están pechadas por mor dunha folga convocada por UGT e a CIGA pedindo melloras laborais para o seu cadro de persoal. Os mariscadores van estar exentos de pagar as cotas á Seguridade Social cando non poidan traballar polo mal tempo. Esa é unha das medidas que inclúe o Goberno no decreto para paliar os efectos dos temporais. Ademais, con un añadido que creo que é unha ventaxa, que é o feito de que durante ese tempo en que non existe a obligación de pago de cuotas á Seguridade Social, as traballadoras, os traballadores, digo traballadores porque é un sector moi feminizado, van a seguir en alta ou situación similar alta e a súa vez considerar como período de carencia. De xeito tal que durante ese período vai estar como cotizada todos os efectos. A voceira do BNG rematou a viaxe ao Brasil para participar no Congreso do Partido dos Traballadores de Lula da Silva. Di que Ana Pontón que o BNG sintoniza con esta organización na defensa da xustiza social e do multilateralismo. Durante a viaxe, ademais, trasladoulle a Lula as vantaxes de poder reforzar a colaboración con Galicia. A princesa Leonor xa decidiu o seu futuro universitario, vai estudar o grao en Ciencias Políticas nunha universidade pública, a Carlos III de Madrid. A herdeira da coroa comezará o próximo outono no campus de Xetafe. Vai compatibilizar ese período da súa educación superior cos compromisos institucionais que ten marcados. A herdeira ao trono remata agora a formación militar seguindo os pasos do seu pai. Foron 3 anos que comezaron no Exército de Terra e continuaron na Escola Naval de Marín, unha estancia en Galicia que deixou pegada en Dona Leonor. Hoxe Galicia é terra de acollida e podo dar fe porque me sentín como unha galega máis. Nos queda moi pouco para separarnos, pero non voy a tener morriña alguna porque a Galicia quiero volver siempre. O como escuché al entrar en la ría de Ferrol, aquí está mi hogar donde se acaba el mar. A última fase desta formación, que agora remata, desenvolveuse na Academia Xeraldo Aire en San Javier, onde xa realizou 2 voos en Salvitario. A seguinte escala leva a completar a súa formación académica durante os próximos 4 anos nunha universidade pública, a Carlos III de Madrid, unha das máis prestixiosas de España. A carreira escollida é Ciencias Políticas. A diferencia do seu pai, que cursou Dereito na Autónoma ao tempo que facía outras materias de Ciencias Económicas e Empresariais, Dona Leonor estudará o establecido exclusivamente no grao, o que non quita que reciba clases particulares sobre materias como Dereito Constitucional ou Administracións Públicas, importantes no seu futuro papel como xefa do Estado. A intención da Casa Real é que Dona Leonor se centre os próximos anos nos seus estudos universitarios, polo que se limitará a súa actividade institucional, cunha axenda oficial máis restrinxida. Hoxe volve a nosa memoria a historia de Dolores Vázquez, que pasou 17 meses en prisión acusada de matar a Rocío Baninkoff. Hoxe recibiu a medalla a promoción dos valores e igualdade. Vázquez pasou eses 519 días en prisión acusada da morte de Rocío, que era a filla da súa exparella. Está considerado como un dos grandes erros da xustiza. Daquela era o ano 2000. Dolores viuse sometida tamén a un xuizo mediático e social pola súa condición sexual. Yo no les guardo ningún rencor. Soy la persona que era entonces. Desgraciadamente, antes de lo de Rocío. No me escucharon y pasó lo de Sonia Caravantes. Dolores Vázquez estivo no cárcere inxustamente case ano e medio. O seu calvario comezou no 99 coa desaparición e asasinato de Rocío Baninkoff en Mijas.
Despois dun ano de investigacións e unha gran presión mediática para que se resolvera o caso, arrestábana. Era exparella da nai da falecida. Non había probas concluíntes, pero un xurado popular condenou-na a 15 anos de prisión. O contexto era favorable para culpabilizala porque xa houbera un linchamento social paralelo alimentado pola prensa e polos prexuizos por ser lesbiana. Yo soy inocente, señores, y quiero que la justicia vea mi inocencia. Yo no debería estar ahora aquí justificándome. Se me exige por la opinión pública, se me exige por esta sociedad española. Non absolveron ata que outro crime levou o cidadán británico Tony King e o seu ADN estaba tamén nun cigarro preto do cadáver de Rocío Baninkoff. Aínda así, declarada inocente, o estigma era tal que tivo que pasar anos fora de España. Agora vive en Betanzos, onde naceu, e os seus veciños xa lle rendían homenaxe o ano pasado. Esta sala está llena de amor y yo voy a ser un poquito egoísta y quedármelo todo para mí, todo para mí. Unha liorta en plena rúa en Vilagarcía remata co agresor ferido por unha coitelada. Tivo que ser trasladado ao hospital porque a vítima lle devolveu a agresión, Xoán. Si, unha liorta que se foi das mans entre dous vellos coñecidos que teñen, por certo, antecedentes policiais. Nun momento dado comezaron a discutir e un deles sacou un arma branca e deulle varias picadas ao outro. Este repúxose e respondeu con puñadas e patadas tanto ao agresor como a outras persoas que intentaron separalos. Quen recibiu a coitelada fuxiu do lugar antes de que chegara a policía e o outro tivo que ser trasladado ao hospital. Non se produciron detencións porque ningún dos dous presentou denuncia. E outro caso do que tamén lles falamos, o dun gandeiro de Cerceda, solicitan para el 9 anos de prisión acusado de tentar matar a tiros o seu socio. Vítima e acusado son socios dunha explotación gandeira de Xesteda, en Cerceda, desde hai 4 anos. E segundo declararon no xuízo, con anterioridade ao día de autos xa tiveran problemas, polo que a súa relación era mala. Agora un deles está acusado de intentar matar a tiros o outro. ¿Para qué cogió el arma? Para darle un susto, porque siempre amenazas y todo, y bueno, aguanto si estaba bebido y... Asegurou que os 3 disparos foron ao aire, unha versión diferente á da vítima. Explicou que en canto o viu na granxa xa traía a pistola semiautomática en alto. Dixo tamén que non houbera discusión previa, pero que horas antes o chamara varias veces por teléfono. ¿Le dijo algo parecido, si lo recuerda usted, a que le iba a poner como un colador? Sí, dijo eso, disparó y yo me abrí. Agochouse detrás dun muro de formigón e mentres estaba ali, dixo, realizou polo menos 2 disparos máis. Nos o que defendemos é que non houve intención de matar. Estamos falando polas ameazas de 6 meses a 2 anos de prisión e pola tenencia ilícita de armas de 1 a 2 anos de prisión. A Fiscalía solicita unha pena de 9 anos de cadea. Outro xuízo, o que se celebra contra 11 acusados de contrabando de planadoras para traficar con drogas. A Fiscalía cree que formaban unha estrutura moi organizada e que tiñan a súa base na comarca de Vigo. Este luns retomábase na sede da Audiencia de Pontevedra en Vigo o xuízo contra os 11 acusados de construcción e venda de narcolanchas na comarca viguesa e no norte de Portugal. Temíase que puidese haber un novo aprazamento, como pasou xa 4 veces desde novembro pasado. Porque cuando hay tantos acusados y tantos letrados, pues siempre puede haber un motivo de suspensión. Hai quen interpreta eses motivos recorrentes como unha clara estrategia dilatoria de algunhas defensas, algo habitual neste tipo de xuizos. A sesión de hoxe iniciouse coa exposición do fiscal, que pide penas que van dos 2 aos 9 anos de cadea e multas que suman máis de 80 millóns de euros. Considerou o fiscal que os acusados formaban unha estrutura empresarial, persoal e material que entre 2020 e 2022 se dedicou a construir en naves clandestinas da comarca de Vigo alo menos 19 lanchas semirríxidas de alta velocidade. Son cascos que usa a policía, que usa salvamento marítimo, que usa todo o mundo e os cascos non teñen velocidade, evidentemente. Neste xuízo está acusado tamén un transportista do Porriño que centra a súa defensa no mesmo argumento que o resto dos encausados. A onde teño que leválo? A tal sitio. Que levo? É unha mercancía legal. Para esquivar a normativa española que proíba a construción ou posesión de lanchas deste tipo de máis de 8 metros de eslora desde 2018, as organizacións galegas pasaron a completar o acondicionamento das embarcacións en Portugal.
Porque en Portugal ni siquiera hai ese término de lanchas rápidas. Por iso a cuestión clave é probar que logo volveron circular por territorio nacional ou participaron en desembarcos de droga. Circular polo centro de Vigo esta mañá converteuse nun reto. Un accidente acabou cun coche colgando literalmente, Alejandro, dun muro. Sí, Marta, un bo susto levaron esta mañá aquí na cidade de Vigo contra as 10:30 da mañá. Ese vehículo que transitaba por esta travesía Alfonso XIII perdía o control, primeiro batía contra un vehículo, despois subíase á beira rúa, levaba consigo parte desta baranda que poden ver tras de min e quedaba, como ti ben indicabas, totalmente colgado deste desnivel de aproximadamente 2 metros de altura. Afortunadamente non hai que lamentar feridos graves, iso sí, ata aquí desplazouse un amplo operativo de emerxencias, entre eles unha ambulancia medicalizada que trasladou a conductora ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Agora estáse a investigar que foi o que puido pasar. Unha das principais hipóteses que se baralla agora mesmo é que esa muller sufriu unha indisposición e perdeu o control do seu vehículo. Un incidente que, iso sí, provocou grandes retencións nesta vía de acceso á cidade olívica. E queremos que coñezan a Nacho e a David. Son dous veciños de Vigo moi conscientes da importancia de actuar rápido cando a vida está en risco. Conseguiron frear a hemorraxa dun motorista facéndolle un torniquete. Aínda son visibles as pegadas do accidente na calzada. Foi na subida ás Ánimas, á altura do número 4 en San Paio. Os veciños, alertados polo impacto, saíron para ver que pasaba. Y escuchamos un claxon muy fuerte y un golpe tremendo. En ese momento salimos, inmediatamente le dije a mi esposa, llama al 112. A motocicleta viña da avenida do aeroporto e chocou cunha furgoneta. Segundo as testemunhas, circulaba a gran velocidade, impactou coa roda e perdeu o control. Pasado una moto, había chocado contra una furgoneta que estaba aparcada y había venido patinando unos 50 metros hacia donde se encontraba. Y allí estaba tendido en el suelo. Nacho e David deciden actuar, auxiliar o motorista sen agardar a chegada dos servizos sanitarios xa en camiño. Estaba en shock, tirado, con el casco puesto, pero tenía una herida muy grande en la pierna izquierda a la altura del tobillo y perdía muchísima sangre. Para David non era o primeiro torniquete na súa escola de artes marciais, dá cursos de primeiros auxilios para saber enfrontarse a situacións como a que viviron en Lavadores. En Perillo, no concello de Oleiros, foron testemuña dunha fuxida en coche digna dunha película. A persecución dun condutor que fuxía dun control da Garda Civil. Nos falamos cun veciño que o viu absolutamente todo. Estas pegadas son o único que queda do arresto. Era aquí onde estaba o sinal contra o que se esnafrou o detido. Celestino e Remedios vírono todo. Levan 40 anos en Perillo e non presenciaran nada igual. E salín á ventana da sala e vin o coche do fugitivo aquí que bateu aí, que desnota aí no bordillo onde pegou. Os axentes procederan a perseguilo porque saltou o control que tiñan operativo na zona de Montrobe. Do acelerón que deu, un dos axentes tivo que dar un salto para evitar que o levase por diante. Despois dunha persecución a gran velocidade, todo acabou diante da casa de Celestino. O paisano saliu do coche e xa se sentou aquí na acera. Que as mãos así para arriba, en alto. Aí os posaron. O home deu positivo en consumo de drogas, no coche levaba sustancias estupefacientes, os axentes comisáronlle unha arma branca. Enfróntase a unha acusación por un delito por atentado contra os axentes da autoridade e tamén contra a seguridade viaria. Unha situación que viviron os veciños. Aquí están facendo unha película, rodando unha película que están facendo. E que tardarán en esquecer. A tecnoloxía ás veces ponse a disposición dos que queren facelo mal. Imagínense copiar cun kit espía. Ben, unha cámara nunha mochila para poder ver as preguntas do carné teórico de conducir e telo máis doado no exame. Este pequeno orificio na mochila gravaba a pantalla do exame mentres alguén daba as respostas dende o exterior cun pinganillo. As tecnoloxías van por diante, entonces, bueno, hasta que as pillas, pois xa pasaron o millor uns cuantos. É a última trampa detectada no exame teórico de conducir, onde outros xa foron cachados con micrófonos e lentes intelixentes. En caso de que os pillen, son 500 euros de multa e logo 6 meses de inhabilitación. Pode sair caro, pero no exame de conducir, na ABAU, nas probas do MIR, últimamente foron varios os alumnos pillados con este tipo de dispositivos.
Pero que es difícil de controlar, porque ¿qué prohíbes? ¿Levar gafas y obligas a llevar lentillas? Porque ahora hay hasta maneras de que la luz que sale poder desactivarla, entonces que se dice xente que o fixo e sacou un 10 sen problema. E malia que a inmensa maioría é honesta e prefire non correr riscos... No merece a pena, creo eu. A mí me da mucho pánico. Non creo que me compensa, a verdade. O profesorado vese abocado a reforzar os controis, mesmo con inhibidores á proba de copións. O sea, tiñan como un aparato para ver se había ondas, non, dos móviles. Sí, pasaban un aparatiño por toda a aula. O sea, a veces o reloj quitábancho tamén, se era reloj inteligente. Sí que temos que recoller o pelo, mostrar as orellas. Das clásicas chuletas analóxicas aos novos enxeños dixitais. Cambia a tecnoloxía, pero non o engano dos que queren aprobar sen esforzo. E vexan como quedou unha carnicería de Ourense completamente devorada polas lapas. O incendio producíase cadrando cunha tormenta precisamente no centro da cidade. 3.000 kilos de carne fresca, arredor de 1.000 conxelada e uns 7.000 kilos envasados e listos para distribuir por carnicerías e restaurantes de toda Galicia. Esas son as perdas en mercadoría que deixou o incendio, as que se suma outro diñeiral en maquinaria. Expandiuse tan rapidamente que en media hora nin bombeiros nin nada. E colleu tanta combustión, tanto calor, que, digamos, derreteu incluso a media instalación, baixou techos e, bueno. O lume iniciouse na tardiña do domingo coincidindo coa treboada. Os veciños escoitaron 2 tronos grandes momentos antes de ver o fume. Tamén atribúen a treboada a caída desta árbore na traseira do edificio. Comentouse que houbera unha tormenta moi fuerte, uns minutos que viñeran 2 tronos, que sentiran 2 tronos moi fuertes, é o que se comentou. O propietario da carnicería aventura que tardará meses en volver a abrir á vista dos danos que se produciron. E traballan arreo os bombeiros en Castelló para tentar controlar un lume nunha planta de reciclaxe. As lapas estendéronse tamén a unha empresa de palés e a un taller de coches. O seu empeño está agora en conter o avance desas lapas para que non se estendan á zona forestal do concello. Na localidade alacantina de Santa Pola hai 2 mulleres detidas e exercían como médicas sen ter titulación homologada en España. Atendían os pacientes a domicilio, realizaban tratamentos invasivos pros que non estaban cualificadas e subministraban medicamentos. Tamén están detidas 3 persoas como presuntas autoras de 19 roubos con forza cometidos en Murcia. Os ladróns aproveitaban a ausencia dos propietarios para acceder ao interior das casas. Se van saír á rúa esta tarde, non esquezan o paraugas, sobre todo se están no sur e na montaña de Lugo ou na provincia de Ourense, porque dende as 3, é dicir, dende xa, volve a activarse un aviso amarelo por treboada, Xoel, que onte nos deixaba imaxes impactantes. Sí, como dis, Marta, dende hai tan só uns minutos está activo de novo ese aviso por tormentas tanto aquí no sur da provincia de Lugo, onde nos atopamos, como tamén na zona da montaña e en toda a área da provincia de Ourense. Avisos que activan tanto Meteo Galicia como tamén a Axencia Estatal. Esta última, de feito, suma outros avisos nas mesmas áreas tamén por precipitacións. As nubes que poden intuir detrás de mí, de feito, anuncian xa a chegada desas choivas que poderían ser ocasionalmente tormentosas e ir acompañadas, además, tamén de saraivadas ou de fortes refachos de vento. Uns avisos que, como dicimos, van a estar activos durante esta tarde, tamén previsiblemente durante a xornada de mañá, boa parte da xornada do martes, e que xorden logo desas imaxes impactantes, como dicías, donte domingo, das fortes saraivadas e tamén dos máis de 1000 raios que caeron na nosa comunidade. Por iso, de cara ás vindeiras horas, sobre todo, moita precaución nas estradas, e se van sair á rúa, efectivamente, fagano con paraugas. Este é un mapa que nos representa os raios caídos no día de onte, máis de 1000 raios, e, como digo, algúns destas treboadas iban tamén con Sarabia. O aviso amarelo por tormentas está activo ata as 9 da noite no interior de Galicia. É probable que se repitan episodios como os vividos o domingo. Así estaba a estrada que vai de Chantada a Rodeiro á altura do Monte Faro. Eran alrededor das 7 da tarde e nuns minutos a vía quedou cuberta por unha capa de graínzo. O tráfico estivo parado durante media hora. Houbo totales de precipitación de 60 litros por metro cadrado. Máis salientable é que de esos 60 litros, 30 caeron en media hora.
Vivíronse situacións similares noutras vías como a autoestrada Santiago-Ourense. A altura de Piñorecea tamén tiveron que parar os vehículos polo pedrazo. A inestabilidade atmosférica manterase ata o mércores. Hai que estar moi pendientes, especialmente polas tardes, porque cando pode haber estos episodios de treboada. Exactamente o punto e a localidade onde van caer as treboadas non se pode decir, pero que non nos collan por sorpresa. A situación mellorará o xoves cando tamén subirán as temperaturas. Eses son dos que botan man enseguida dos protectores de estómago para facer a digestión, ollo, porque non son inocuos. Os expertos advírtennos que teñen riscos que non debemos obviar. Un 13% da poboación tomaos a diario e moitas veces en ter necesidade. En España hai sobreconsumo de prazois. Es uno de los medicamentos que más se dispensa en la farmacia. Estánse utilizando mal e abusando deles. Os prazois son medicamentos antiulcerosos, pero hai a idea errónea de que son protectores de estómago. Un dos máis coñecidos, o omeprazol, a xente usaos en prescripción médica para previr acidez despois dunha comida copiosa. Eso non mellora a digestión, ao contrario, empeora. Entonces, o ideal é que non pasarse comendo. No es efectiva desde la primera cápsula. Tienen que pasar 2 o 3 días para que el efecto de la reducción de producción de ácidos gástricos sea eficaz, lo note el paciente. Casi todos os pacientes polimedicados teñen o pautado polo médico. Úsase habitualmente con antiinflamatorios, AINES, que son bastante agresivos para o estómago, con algún medicamento, pero son para momentos puntuales. Es muy típico que una vez cese este tratamiento antiinflamatorio, continúe ya de por vida con el protector de estómago. Advirten que o abuso deste fármaco ten consecuencias para a saúde, sobre todo para os riles, que son os que se encargan de metabolizar os medicamentos. O que abre o apetito a esta hora é un clásico nas tapas dos bares. A tortilla española, que tamén ten trucos e queremos que sexa excepcional. Hoxe nas Pontes celebran un campeonato para escoller a mellor. Os fogóns do Centro Integrado de Formación Profesional Paseo das Pontes prendéronos os gañadores de outras edicións como Ramón Rodríguez, do restaurante O Cabo, que amosaron a súa técnica na elaboración dun prato tradicional identitario que potencian desde a chamada revolución da tortilla gourmet. Estas actividades son que a idea de que digamos difusión ao centro, que digamos difusión a dous produtos como son a pataca de Galicia e o ovo de Galicia, e aos alumnos tamén nos vai favorecer na súa formación e ao mesmo tempo de intentar integrarlos nun mundo real de traballo. Ás 11 da mañá os 27 participantes no certame puxéronse mans á obra para elaborar as súas propostas. Preferimos la patata, le damos un último toque al pedir, se hace al momento la tortilla y los huevos, buenos huevos, patata bueno que neve cuando se puede. Hacerla con mucho cariño, básicamente, ¿sabes? No hay ningún secreto especial, usar una buena patata, un buen huevo. No es ningún secreto en concreto, sino que es la experiencia. Hai propostas de todo tipo, ousadas como a de Teo, que lle engadiu croissant, e outros xogan con xamón, o pemento ou o chourizo e mesmo os lagostinos. A técnica no laminado da pataca, o sal en cru ou non, o punto de fritido e o tempo de selado marcan despois a diferencia. O gañador coñecerase esta tarde e clasifícase ademais pro Campeonato de España. Moito ollo cos trebóns esta tarde, xa choveu con certa intensidade en comarcas como a Limia, Baixa Limia, tamén na zona de Tribes, en Viana, tamén na comarca de Valdeorras, nas zonas de montaña de Quiroga e os Ancares xa na provincia de Lugo. Fíxense os avisos previstos para as próximas horas. Mañá seguiremos con eses avisos, moito nordés, sobre todo na Costa da Morte, tímido descenso das temperaturas, sobre todo no norte. Como sempre, despois de Sevi e en Formación Deportiva falaremos das tormentas, cando está previsto que rematan e que pinta ten o segundo treito da semana. Estas son imaxes da capital de Rusia. En Moscova celebran a chegada da primavera, pero xe víronse sorprendidos por esta forte nevarada con espesores de ata 10 centímetros. Malia que ali están afeitos a neve, foi unha mañá complicada no tráfico porque chegou a destempo. Moitos condutores xa cambiaran os neumáticos de inverno aos de verán. Vemos lo que poderían ser imaxes dunha festa de disfraces ou dun campeonato europeo de imitadores de grallidos de gaivota que se celebra en Bélxica, e o teñen agora. Os participantes despregaron o talento imitador e a gaivota que levan dentro. Por certo, isto fano por amor ás aves, porque non hai premio metálico. Nos marchamos voando, porque xa chegan os deportes.